Dou pola ben vida igual porque sei que vos non tedes culpa, pero vaya traballiños nos destes esta semana coa palabra enredar. E por que digo que nos destes moito traballo? Porque escollemos unha palabra demasiado polisémica. Ten demasiadas acepcións a palabra enredar, polo tanto, para agrupalas, para facer o vídeo explicativo, pois foi moito máis complicado que noutras ocasións. Comezamos, como sempre, pola palabra máis popular, que ademais ten todas esas acepcións que recolle tamén enredar, máis ou menos. Lear, que é a forma recomendada pola Real Academia Galega, e tamén recibimos dentro desta liar, enliar e enlear. Outra das máis populares, encerellarse, co significado ese de envolver, máis ben. Por certo, que a hora de recibir respostas poderíamos pensar nun primeiro momento que encerellarse e ensarillarse serían a mesma palabra pero con unha variedade dialectal. Non é así. Ensarillar ven de enrollar o fío no sarillo, que é un instrumento para facer madeixas. Outras palabras que recibimos cun significado parecido a ensarillarse son embeleñar e enrolar. A terceira máis popular, enmarañar, e como variante, amarañar. E como sempre recibimos castelanismos. Cizañar, enrollar, enzarzar. Zarza non é galego. E como tradición do Instagale, para non perder os vos costumes, tamén recibimos bastantes termos que non constan, por un motivo ou por outro, que non constan co significado que pedíamos ou que non constan porque non están recollidas na Real Academia Galega. As palabras que non están recollidas con ningún significado similar a enredar son aturuxar, encoscar, borear, que a forma recomendada sería bourear, engarabitar, leirar, escarallar. E temos tamén, non recollidas pola Real Academia Galega directamente, malmeter e enrevesar, que está recollido enrevesado, pero non está recollido enrevesar. E temos outras dúas ben fermosas. Enveruxar, que non consta, pero supoñemos que é unha creación expresiva, e o mesmo ocorre con enciriquitar. Para falar de todos os termos que nos enviastes, non nos quedou outra que ir agrupando as palabras por significados máis ou menos similares, aínda que é certo que conflúen bastante unhas acepcións con outras. Por exemplo, referíndonos a facer as cousas mal, sen coidado, sen orde ou facer algo aínda máis confuso, teríamos atrapallar, embarullar e barullar, complicar, empeorar, molestar, trebellar e rizar. Co significado de enrolar, de envolver, enmarañar un fío, por certo, esas palabras recibímolas todas. Teríamos embeleñar, engrellar, enguedellar, que sería propiamente o de lialo pelo revolto, as guedellas, emburullar, enzorrubillar, ben bonita, por certo, ou retorcer. Temos varias tamén co significado de xuntar, unir, envolver. Serían, por exemplo, encadear, enganchar ou enjanchar, claro, enjastallar, enlazar, ennoar, que por certo, ennoar ven de no, pero non está recollida pola Real Academia Galega. E despois temos dúas que son moi guais. Unha é enmaruxar, e o significado é atar un pano da cabeza, unha muller. Aínda que é unha acepción moi concreta, tería tamén unha evolución semántica, como outros termos que vemos que parten de unir, atar, así como ennoar. A segunda, que tamén nos pareceu chula, é enrebuxar. Non consta, pero parece unha derivación similar a arrebuxar. E arrebuxar é enrolar o fío das palletas da gaita de buxo. Obviamente deriva de buxo, a madeira coa que se fan moitas gaitas. E aí hai metonimia. O significado de enredar chégase, como en outros casos, a través da idea de envolver. Outro dos significados de enredar, dedicarse a facer algo sen saber ben como se fai ou facelo por entreterse. E tamén neste grupo poderíamos falar da acepción de revolver algo, porque as palabras que temos nel tamén teñen un pouco ese significado. Temos, por exemplo, remexer, temos argallar, temos fedellar, ferrenchar, fuchicar e barallar. Palabras das que ademais xa falamos porque fedellar foi unha das propostas do Instagram de hai unhas semanas. E rematamos coas expresións. Estas sí que puidemos dividilas en só dous grupos. O primeiro sería máis ben co significado de complicar as cousas, complicar unha situación, revolver as cousas. Recibimos empeorar as cousas, estar revolto, estar feito un Cristo e darlle voltas. E co significado de enredar, de andar perdendo o tempo, recibimos enganchar en todas as silvas e enganchar nas silveiras. Listo, así, resumimos o mellor que puidemos. Moitas grazas por participar e lembrade que mañá verá unha nova palabra que procuraremos que non teña tantas acepcións como enredar.
Grazas por contestar e por ver estas historias. Chao!